A Xunta de Galicia está intensificando o seu traballo en materia de igualdade coa organización de mesas redondas, charlas e debates sobre a violencia de xénero no entorno rural, onde as mulleres son máis vulnerables. Se trata de que varias persoas do ámbito que estamos traballando no ámbito da igualdade pois expliquemos os recursos que existen na nosa comunidade autónoma, que está recoñecida como as comunidades pioneiras na loita contra a violencia machista. Tamén quixera recordar que fai relativamente pouco tempo que se modificou a lei autonómica contra a violencia machista, cando todavía non se fixo a nivel do Estado ou de outras comunidades autónomas que recoñecen a violencia vicaria como unha das violencias, así como a violencia digital. A violencia digital que é un gravísimo problema que está afectando, ademais, sobre todo a xente moza e na que hai que profundizar. O acto tivo moi boa acollida entre os veciños que encheron a sala. Mañá, con motivo do Día da Muller e da Nena na Ciencia, a Xunta tamén realizará actividades. Nos mañá vamos a celebrar o Pleno da Unidade de Muller e Ciencia, onde levamos tamén traballando durante anos en programas como Nin Máis Nin Menos Iguais nos centros educativos para fomentar as vocacións científicas das nenas, non? Porque é verdad que hai aí un teito de cristal donde un momento determinado as rapazas, cando teñen que escoller a súa carreira, en vez de dedicarse, pois, o mellor a unha carreira de tipo tecnolóxico, das TICs ou científico, pois tiran a carreiras que xa están moi feminizadas, que están feminizadas como pode ser as ciencias da saúde, traballo social, ou moi relacionado cos coidados.